2.250 euros a las dúas, 2.250 a las tres. Vendida a tarjeta número. 2.250 euros. Ese fue o mayor prezo acadado por a Cruga na Poxa Rubia Galega celebrada este 5 de abril en Pedrafita do Cebreiro. Os gandeiros botaron peito e, sen dudalo, levantaron a tarxeta verde para levar o mellor animal. Con esta cara de satisfacción marchou este gandeiro de Lalín. Puxei, levo a número un. Moi bon ganado, moi preparado. E eu pois, xa levo uns anos nesto da raza rubia galega e pois, que me interesa así un ganado como este. Un tira e afloxa no que gandeiros de toda Galicia adquiriron as 6 becerras subastadas, todas preñadas e cun prezo de saída de 1.800 euros. A calidade destes exemplares volveu a facer desta, a de Pedrafita, unha das subastas galegas máis concorridas do ano, en a que, xa ven sendo habitual, teñen excelentes resultados. Cada vez temos máis éxito que as subastas e podemos presentar a todos os gandeiros novillas que antes non tiñan donde poder adquirilas. A xente aprecia o bon ganado que se trae aquí, e, bueno, a través non teño máis que agradecer a Diputación que seguiu o consello de moitos ganaderos daqui e de min mismo de fazer este tema. Parece ser que agora van a fazer tamén, parece ser non, que é así, ganado de leite, e que, bueno, que isto aos ganaderos lles facilita conseguir unha boa raza de ganado para no futuro poder mellorar a súa cabaña ganadera. Son animais que proceden da Granxa Galloso en Castro, onde Deputación e a Cruga traballan desde hai anos no centro de recría para lograr unha cuidadosa selección destes animais. Faise unha selección morfológica, unha selección productiva, reproductiva e unha selección a nivel sanitario. Teñen que estar sanitariamente perfectas. Fanse todas as probas sanitarias que marca a legislación e ten que dar todo negativo, lóxicamente. Hoy aquí vese que hai uns ejemplares magníficos que non todos os días hai unha transhumancia deste tipo. As próximas rubias deste rabaño de élite terán como destino esta fin de semana a Moexmo, a feira exposición de Moimenta, que abre as súas portas mañá 6 de abril.